Ben, pois, moitísimas gracias, Paco, gracias unha vez máis por facernos rir con este número de ventriloquía que nos acaba de agasallar, Moitas gracias. Moitas gracias a ti, Marilu, por convidarme. Eso sí, a próxima vez, si podes traer o muñeco, Deixeron na cara. estaría ben. Traer traigo, pero está escondido. Gracias, moitas gracias. Ben, e agora gustaríame recibir como se merece a un bello amigo deste programa. Por favor, un forte aplauso para o alcalde de Pazos. Sex and drugs and rock and roll. He's all my brain and bone. Sex and drugs and rock and roll. ¡Paseime! Marilu, hai que pasar aquí por diante do plató do Land Rover, que están aquí tamén. Sí. Mezcláronse ahora. Grabamos aquí, sí, todos. Sí. Pero en directo, ás 10 menos un minuto da noite. Estamos en directo, Que tal? efectivamente, Estamos ¿qué en tal? directo, por iso lle chaman las mañanas de Marilú. Sí, señor. Moi bien. ¿Qué tal estás, alcalde? Bueno, moi ben, aquí estamos nas mañanas de Marilú. Precioso todo, que maravilla. Que nos vas presentar hoxe? Porque... Bueno, atención, atención. Esta fin de semana vai pasar algo en Pazos que vai pasar a historia da humanidade, de Europa e de Armenia. Dixen Armenia, non sei se... Sí. Non sei se siquiera un país eso. A ver, déxame... Todo moi baixo, xo. Volve Panorama con máis vatios que nunca. Queres creer que a Panorama non quere volver a Pazos? Por qué? Pareceche normal eso? No. Pues simplemente porque non lle pagamos a última vez que vieron. ¡Oh, no! Acabaron, de verdad. O ano pasado acabou de tocar a Panorama e vemos un concejal e dime: está aí o cantante da Panorama que diz que quere cobrar. E xo, cantante, eu non vi ningún cantante no palco, non vi. Bueno, sí. Non vi ningún. E díceme o concejal, o pelao. E dice, ai, a mascota. A mascota, sí. A mascota, sí que... Atención, que vai pasar en alcalde, Pazos. por favor. Esta fin de semana en Pazos será a toma de posesión do alcalde. De papá. Toma de posesión. Toma. De posesión. Pero Sí, como señor. vai celebrar agora a toma de posesión se leva usted de alcalde 27 anos? Pues non me dera cuenta que había que facer toma de posesión. Non me dera cuenta e agora fago ali. Sabía eu. Non sabía que se podía facer toma de posesión, pero como me dixo un día Roberto Vilar, se pode celebrar algo, celebro. Ou foi pocholo, non me acordo que me dixo. Bueno, seña que enseña, hai que celebralo. Toma de posesión do alcalde. Xa sei, para que estou entendendo por onde vai. Que? Vostede veu a toma de posesión de Donald Trump e quere imitalo, ¿no? De sonada que a toma de posesión de Donald Trump foi unha porquería completa. Tú biches? Por qué? Era Sí. triste, parecía un velatorio, un tanatorio, que era moi triste todo. Bueno, a ver, alcalde, porque... Ahora a Donald Trump vanlle dar o Óscar ao mellor peluquería e maquillaje, seguro. Espectacular. Espectacular. Pero non a dixe ver. que estaba ali todo, pues, ali nunha sala. Estaba nunha sala, alcalde, moi triste. porque tuveron que facer o acto, tuveron que facer a cuberto porque facía moito frío, a ola de frío. Ah, o americano sempre estuvo cheo de frío, Pero bueno, é igual. No meu acto de toma de posesión, vamos a empezar 9 da mañá o sábado, bum, bum. Fuegos, petardazo, bim, bam, bam, fuegos. O fogueteiro da zona, que lle faltan 3 dedos, fla, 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 pum, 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 foguete para arriba. A foguetería espectacular. A foguetería fundou na súa muller, agora chámase Viudo de Antonia.
Muy Espectacular. bien. O sea, a las 9 da mañá, A las 9 da mañá, foguetes. bom, bom, plau. Muy ben. Para asustar aos cans, non? É isto, ainda queda outro. Bum! E dice, ainda falta un. E xa non, xa foi o último. O sea, Foguetes. digo que pa que fai eso, para asustar aos cans? Ou para ter contentos os animalistas, ou para que? Ahora non me veñas cos animalistas, ahora están me dicindo ahora os animalistas cos cas son animales. Onde se veo eso? Alcalde, por favor. Despois que ven? Gústame moito de todas maneiras, Marilu, que tú entendes máis cousas sin ter que explicarchas. Por eso me gusta vir a este programa, podía ir a outros. Por exemplo, o agro. O agro. O termómetro, o baile balas. Alcalde, Dijo eu. usted ven a este programa porque non o queren noutros programas, nin no quen anda aí, que levan toda a porra en la canta aí. Vamos a ver, 9 da mañá, fuegos, vale? Fuegos, sí. 11 da mañá, atención a isto. 11 da mañá, atención. Un escuadrón de caza tiñirá todo de ca bandeira, dos colores da bandeira de Pazos. Todo un escuadrón de caza. Escuadrón de caza. Atravesar a Pazos, un escuadrón de caza. Flaz. Pero estamos falando de avións de combate. De avións de combate. Cazadores. Cazadores, vale. Al cazadores. Os cas. Van os cazadores, ca escopeta e cos cas. E os cas van pintados de colores. Tú non te acordas antes nas feiras que se pintaban os pitiños, aqueles que pintaban de colores? Eso era precioso. Por que se perdeu eso? Sabía un pitiño pintado de verde, Sí. un pitiño pintado de azul, que levaban os nenos para casa o pitiño. Ai, mira o pitiño, mira o pitiño. Pois deixouse de facer porque morrían os 2 días intoxicados, basicamente. Os animales, por ir pintados. Ay, Usted- Dios mío, usted pero está poniendo muy ¿cómo con- estará, perdóname, cómo estará a vaca de Milka, entonces? Vou pedir perdón a todos os animalistas que nos estén vendo, por favor, en nombre do alcalde de Pazos. Muy importante, todo o que vai a haber en Pazos este fin de semana oblíganos a cortar todo o tráfico da provincia de Lugo, vale? A provincia de Lugo, cortado todo o tráfico. Pero por que corta o tráfico en Lugos? Pazos é de Coruña. Yo sei que Pazos é de Coruña, pero resulta máis fácil cortar o tráfico de Lugo que o de Coruña. A Coruña é moito... Vale. Eu, ás veces, alcalde, penso que usted fai as cousas por joder. A eu e Donald Trump no. Donald Trump fai todo correcto. É que non O entendo. do tráfico é necesario cortalo pola xente que vai vir. Primeros ministros, papas, papas eu xa lle dixo a concejal, como máximo virán o sumo. Como máximo, xa non digo máximo. Sí. Pero mira pa aquí, Pero, como quen, por mira exemplo? pa aquí a xente que vai vir. Teño aquí apuntado. Milei, o presidente de Argentina. Meloni, a presidenta de Italia. Donald Trump, o propio Donald Trump. Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg. Greta Thunberg. E despois veñen Johnny Depp, Brad Pitt, Antonio Banderas, Dua Lipa e Lenny Kravitz. Invitei a todo o mundo que fai anuncios de Colonia. A todo o mundo aí, menos a Bustamante, que non o tolero. O resto veñen todo. Entón, claro, a vir esta xente, cuidado. Veñen tamén dous chavales de la Isla de las Tentaciones sin camiseta. Fan bonito e un pouco de sexo fácil tamén, eso... Está ben, está ben. Pois, que maravilla, alcalde, pero... Denise e Marc, chaman os de la Isla de las Tentaciones. que ben. Denise. E todos eses invitados están confirmados? Haberá de todo, haberá que non teña nin a primeira comunión. Eu non lles pregunto se están confirmados, se fixeron a primeira comunión están bautizados, haberá de todo. No, Eu que sei. no, alcalde.
Pregunto si confirmaron a súa asistencia ao acto. Ah, no. Ah, no? No. Invitámolos. Ah, vale, Non sei, non fai falta que confirmedes. Si podedes vir, vides, e se non vides. E listo. Ah, perfecto. Quen Vale, confirmou vale. que viña xa é o presidente de Polonia. Sí? Sí. Quen? Bueno, o presidente. Polo nombre non lle soupen dicir. Aparte, tuvemos que darlle unhas fotos aos da policía local porque, claro, non conocen, e son capaz de darlle unhas hostias cando vexen por ali. Claro. Entón, está confirmado. xa, Bueno, sí. pois algo é algo, Sí, ¿no? Sí. Un despliegue espectacular e... Un despliegue, eso desde Sí. logo, pero a miña pregunta... Haberá alcalde... protección civil. Hombre, pois Protección eso... civil, que a única misión de dicirche cando vais co coche. Aí non se pode, aí non. Aí non. A miña única pregunta, alcalde, é saber quen vai correr cos gastos de todo este despliegue. Bueno, para min tamén é importante dicir que isto non lle vai costar ningún peso aos veciños e veciñas de Pazos. Ningún peso vai salir das arcas Vale, públicas. moi ben. Nada. Isto paga toda Europa. Europa. Como Europa. Europa, cos cartos, os fondos que nos deron para a Axenda 2030, se chama. A ver, alcalde. Hai unhos fondos que pon Axenda 2030. Sí, 100 millóns. xa sei Bomba. cales son eses fondos, pero eses fondos non son para pagar as súas festas. Pero para que son? Pois son para Son o para o pueblo, 2030. son para... Pero como lle dixen en Europa, quen sabe o que pode pasar daqui a 2030? Igual nos mata un coche mañá a todos, vámoslo gastar. Vámoslo gastar agora, Elis. Entonces, é que é verdade, dicen. No, que me dicen de Europa. Hai que gastar para que o planeta po día de mañá. O día de mañá morre, se mata un camión e disfruta ahora, joder. No. Mira, alcalde, vou dicir unha cousa, ia chamalo negacionista, pero é que é máis ca eso. Vostede é un inconsciente. Bueno, a ver, tampouco vai ser todo celebracións. Hai unhas medidas, Bueno. un paquete de medidas que aprobou o goberno do Concello, formado por mí e por meu cuñado José Manuel. E vai haber unhas medidas para Pazos, para que Pazos volva a ser grande. Pazos Grit Again. Pazos Grit. Pazos Grit, que Pazos é Pazos Grit. Pazos, oi! Pazos Grit, Pazos. Grit Again. Pazos grande. Pazos por de Pazos. Xa. Pazos por E Pacense. desde cando Pazos foi grande? Como? Cando eu era pequeno. Eu, cando era pequeno, todo era máis grande que agora. E agora que son grande, todo é máis pequeno. Meu cuñado, e dices, tú está gordo? Non, está moi cerca. Se o pos lonxe, non está gordo. Sí, en serio. Cambia a perspectiva completamente do ser humano. Ben, alcalde, contame algunha desas medidas revolucionarias que trae coa súa toma de posesión diabólica. Bueno, a medida máis impresionante é que o Concello de Pazos somos pioneros e apostamos porque creemos que vai ir para diante o tema da informática. Usted Sí, cree? o tema de internet, eso para min, vamos a empezar xa a tirar as máquinas de escribir do Concello, porque vemos que está quedando, dos ordenadores está quedando, e entonces fichamos o noso propio informático no Concello de Pazos. Un informático. Antes tiñamos a un ferreiro, neso, e agora vamos a fichar a un informático para o Concello. Ah, esa é a súa Sí, sí. revolución, Sí. fichar a un informático para o Concello. Pero non un informático calquera, un tío, un crack da comunicación, e vai ser o meu asesor do alcalde. Sabe como se chama o informático? Como? Elio Elio. Moss. Que entre Elio Moss. Póntale pé aí que te vexe, Elio, mira vai. Informático, aí o tes. Un ejemplo porque este chaval traballa porque lle dá gana, porque se os pais están cobrando por él unha paga. Entendes? Aí o tes. Que tal? Feliz Navidad. Aí está, feliz Navidad. Como feliz Navidad? Si fai máis dun mes que foi Navidad. Bueno, pois informáticos o tempo vai máis despacio, sabes? Xa. O informático non ten presa, vai despacio. Aí o tes, podes preguntarlle o que queiras. Mira como lle dá os dedos, mira como teclea. Tú queres saber que eu nunca vin tal cousa? Este señor é capaz de escribir no ordenador sin mirar pas teclas. No. Pero te bicho tú eso. Un fenómeno. Aí está, Elio. Que ben. Moi ben. Pregúntalle, fai unha entrevista aí como lle Armando, que se tiña un fenómeno aquí, que Eu? traigo programa de exclusiva, hombre. Entrevístalle. Home, dudo moito que este friki, con todos os meus perdóns, de unha entrevista. Non crees que teña unha entrevista? Non creo que teña unha entrevista. Nin 10 minutos. Teña visto na televisión de Galicia entrevistar a unha vella que está comendo pulpo debaixo dunha carpa.
E preguntarlle, onde ven usted? Aí ao lado. É a primeira vez que ven á festa? No, gusta o pulpo, sí. 10 minutos así como a señora, comendo pulpo. Fátima Mella, Fátima Pego, todas. Emilio Guillín, todas a carnavalada esa. Ben, pois... hola, que tal? Como estás? Moi ben. Sabe inglés, eh? Dille un how do you do. Dille. How do you do? How do you do, aí o tes. Bueno, a min gustaríame saber, pois, donde se formou vostede, no? Where you from? En Harvard? Where you from? Silicon Valley? Silicon Valley. Donde estudiou? A escola taller de Pazos. Estudiou na Escola Taller de Pazos. Bueno, non teño máis preguntas, Por qué? alcalde. Por que non? Porque non me Estudiou interesa na Escola a Taller de entrevista. Pazos. No. É da canteira, podemos dicir. Bueno, da canteira porque estudiaba cantería. Estudiaba cantería na Escola de Pazos. Cuidado. Estudiou na Escola Taller, pero deixou os porros, eh? Ah, que sí? Sí, non sei onde os deixei, a verdad. A mí no. Que deixou os porros. Sí, deixei os porros. Pazos non temos problemas cas drogas, temos a que queremos, temos cantidad. Marilo, que? O importante é que este chaval é un fenómeno informático. Elon Musk, aparte de informático, creou unha rede social en Pazos. Non sabía que a había rede unha social rede de Pazos. social en Pazos. Sí. Non sabía. Nin ti nin naide. Ah. Entón, como non sabe naide, non che poden aí meter bulos, nin fakes, nin mierdas deses tal. Non é como as outras redes sociais. Moi ben. Hashtag esta sí que sí. Perdón? Hashtag esta sí que sí. Moi ben. Aí o tes. Que maravilla. Bueno, e ollo con este chaval porque trae outras ideas innovadoras como a primeira estación espacial de Pazos. Vamos mandar un cohete ao espacio, solo ida. Sin volta, vale? E algo máis, dille aí, Helio, dille aí. Sí, imos facer o fornite en Pazos. Che, fornite, pero cada un que fornite con quen queira. Tu podes fornite con a parella, con tal, fornite. Fornite. Moi ben, pois moi bonito e todo isto supoño que cos fondos europeos, non? Bueno, vai haber que pedir outra subvención porque non van chegar os cartos, pero pa miña toma de posesión, que será este sábado, estades todos convidados ali a Pazos, vale? Todos invitados a miña toma de posesión este sábado. 11 da mañá, 12 da mañá, ven todo. Sinto Xunta moito de Galicia. amargarlle un pouco Non a pode vir, festa. invitei xente da Diputación, pero non poden vir porque o sábado é cando máis traballa. No, díxome da Diputación, se fora outro día calquera podíamos ir, pero o sábado é cando... A ver, alcalde, non quero As ser 10 e eu... cuarto, Marilu. Non quero ser eu que amarga a festa, pero sinto decirlle que para este sábado entra un novo tren de borrascas. Outro. Sí. La madre que me parió. O AVE non ven, pero o tren de borrascas é que nos veñen todos tamén a Pazos, joder. Ah. Bueno, Non se preocupe, está todo baixo control. que faces así? Sí. Van facer a toma de posesión baixo cuberto como Donald Trump. No, que sea unha tristeza. Para a toma de posesión ao aire libre, para que a xente veña. Para facer ao aire libre, fora. Fora. Paso que pase, fora. Ainda caixa borrasca. Ainda caixa borrasca, xa que E sí. cal é o plan? E aquí o genio da informática, Elon Musk, fixo un curso aparte de informática, cantería, fixo corte e confección. E que ten que ver? Fixo unha carpa, unha cúpula, unha estrutura, Sí. unha estrutura que cubre todo Pazos. Pois menuda Unha estrutura ingeniería textil, ten que ser. abovedada. Abovedada? Abovedada. Unha estrutura abovedada. Abovedada, joder. Xa entendín, Abovedada. alcalde, pero... Abovedada. Sí. Abovedada. Pois nada, pois estou deseando que chegue o sábado para ver eso, porque vai ser... A estrutura abovedada Sí. xa pode ver ahora. Hasta aquí? Abovedada, sí. Onde? Leva a miña señora. A súa muller? Sí, que entre melindra. Melindra. Sí,
señor! Mire que estrutura. Estrutura abovedada. Pois, alcalde, a verdade é que por unha vez dixo a verdade, porque a verdade é que debaixo deso colle todo o Concello de Pazos. Señor, que é aquí increíble. collemos todos os veciños. Melindra, ¿qué? Quieta, Alcalde, quieta. Tú chulería, Melindra, chulería. Tú mira Unha para diante pregunta, con dixo- chulería. Aí leva guantes por si para unha vaca. Solo unha última cousa, alcalde, Miña señora. que creo que dixo que era a súa muller. Miña señora. É a súa señora? Melindra. Hombre, pois eu creo que sería precioso que diante da nosa audiencia lle dera un bico á súa muller. Momento. Bueno. Momentito. Non teño problema en darlle un beso a miña muller, porque a miña muller, a ver como toma, porque levamos 10 anos dormindo en camas separadas. Bueno, alcalde. E o máis difícil, facendo amor en camas separadas. Non moito, pero un pouco. Xa vou. Un beso a Melindra. Melindra, ponte dereita. Teño que levala. Melindra, séntate aquí, Melindra. Sube aí. Sube aí, Melindra. Vou. Non te tapes, Melindra, que senón... Bueno, o secreto do noso matrimonio é non molestarnos unha a outra tamén. Un aplauso para Melindra, por favor.